Bueno, voltemos aos cabaleiros. Entón, non podían ferir ao cabalo. Iso era considerado unha vilanía. Há un texto moito velo que está no Ariosto, no poema que dice: ninguén daba aos cabalos morte, porque derribar a su enemigo para derribar a su enemigo en terra. Non se podía ferir ao cabalo para depois ferir ao cabaleiro. Eso está mal feito, pois o cabalo nunca foi culpado da terrible guerra. Oprobio e mengua eterna caia no guerrero que ao cabalo fere. Unha idea moito interesante. Depois, había unha serie de máximas, por exemplo, dicía: o cabaleiro debe ferir alto e falar baixo. O sea, os seus actos ten que falar por el, as súas fasañas, non as súas palabras. Ferir o primeiro na batalla e falar o último na asamblea. Nun torneo, se perdían nun torneo, ficaban a merced do vencedor. E dicía as condições eso estaba estipulado nas condições do combate. Eso se ve moito ben na obra de Don Quixote. Entón, o vencedor podía dizer, pues, que entregase as armas, que entregase o cabalo e que fose a camiñar con a súa palabra, non é necesario ningún tipo de medida, que fose a presentarse ao rei ou ao príncipe ou a súa dama para dizer que tiña sido vencido e que a dama ao rei ia dizer que se facía. O sea, eso se estipulaba nas lutas anteriores ao torneo. Si caían prisioneros e eran postos en liberdade, eran só a súa palabra. Esta é unha historia moi interesante dun tal Hugo de Tabaria e o príncipe e Saladino na Terceira Cruzada, onde o dis que ten que resgatar a súa propia vida con unha cantidad de dinero moito grande, e el dis: non teño tanto dinero, ni vendendo todas as miñas terras. E di Saladino: non, mas tú es un bon... O sea, si quieres conservar a tua vida, tens que resgatar con este dinero. E non teño ese dinero, mas tú es un bon cabaleiro. E se pedes dinero aos tus amigos, a xente que sabe quién es, a xente va a dar ese dinero para que tú vivas. E cual é a garantía de que voy a voltar a entregar ese dinero? Dice: a tua palabra. Imagina, é increíble, é outro tempo diferente. O sea, si tú dices que vas a voltar, o sea, si no consigues o dinero, voltas a ficar prisioneiro meu. E voltas tú, sosiño. E él aceptó. Imaginen que tempos tan curiosos. En Roma varias historias semellantes. Era por propia palabra, se dicía: tú vas a facer de mensajeiro e depois voltas como prisioneiro. E se non voltaba, ficaba infamia eterna, o sea, ficaba completamente morto socialmente. O sea, a palabra era divina. Romper a palabra en ese sentido. A peor infamia para un caballero era a mentira. O sea, dar a palabra y mentir, eso era, vamos, era 1000 veces peor que morrer. Unha das cualidades do caballero era a modestia. Non podían vanagloriarse das súas fazañas. E hai historias onde o propio caballero faz jurar ao escudeiro que non pode falar das fazañas que fez o caballero, si fez fazañas moito importantes. E se un escudero se vanagloriaba, eso era impedimento para ser nomeado caballero. Se un escudero que presumía, se podía dizer: ya non vas a ser nombrado caballero. O caballero é modesto e é humilde. Há un texto moito velo dun rei, o rei Perceforest, que dicía, cando estaba a ensinar a outros caballeros, dis: grabé na miña mente unha palabra que me dixo un ermitaño a tempo para castigarme, a saber, que aínda cando posuíse tanto territorio como o rei Alexander, tanto juízo como o rei Salomón, e tanto esforzo como o valente Héctor de Troya, si en mí reinaba o orgullo, eclipsaría todas estas vantagens. O sea, non servirían para nada. Un caballero orgulloso, por máis que tuviese todas as outras virtudes, non era considerado un caballero de verdade.
Depois se consagraban a proteger a muller. Sella fose cristá, fose infiel, fose na guerra, fose na paz, e ate con peligro da súa propia vida, evidentemente. Há unha historia do rei Balduino, rei de Jerusalén, nas cruzadas, onde oyó gemir a unha muller, creo que en medio de unha batalla, e parou e vio que era unha muller que era musulmana, que ia dar a luz, e el fez parar todo, fez que a cubrisen con o su manto, mandou traser tapetes, fez que alguén a pudiese dar de comer e cuidar. E depois el salvou a súa vida porque o marido, agradecido, varios meses depois, un tempo depois, pues, en resposta a iso, pues, fez que cando estaba prisionero, encerrado en Ramla, fose capaz de sair de lá. Há unha historia moito curiosa, Saladino, que os historiadores dicen que non é verdade, que é unha historia de juglares, no? De trovadores, mas que teve moita importancia na Edad Media, que é unha conversa que ten Saladino con o caballero, un príncipe que era Hugo de Tabaria, e que é iniciado na caballería pelo propio Hugo de Tabaria. Aquí está a historia de que tú debes pagar o tu resgate e é tu palabra quien te justifica, mas depois de iso, dis que Saladino, que foi un grande rei, verdadeiramente, pegou da mao ao príncipe, o levou ao seu aposento e dis en ton de súplica e con dosura: Hugo, pela fe que debes a Deus da tua lei, instrúyeme porque deseo saber como se facen os cabaleiros. Claro, él respondió: eu non posso facerte caballero ni dicerte como se facen caballeros porque tú es o enemigo, eso non é o enemigo, eso é cubrir como o estrume, cubrir con seda, é o exemplo que ele usa. E dice Saladino: non faréis, mas que mal os faz condescendendo na miña demanda, si sois o meu prisionero. E Señor, porque non posso negarme a elo, estou pronto para daros a instrução que me pedís. Então, aparece a reconstrução de todo a iniciación caballeresca que é feita sobre o propio rei Saladino. Isto pode ser simbólico ainda, unha forma de dizer que ele estaba iniciado de outra maneira na orden da caballería, de forma transversal ás religións e ás nacionalidades. Mas se ve moito ben os pasos rituais do caballero. Por exemplo, faz que el se arranje, corte a barba, se faça a barba, fique limpo, e depois que se dé un baño de forma ritual, e diz: este baño no cual estáis significa que así como a crianza sae da pila bautismal limpo de pecados, vos debéis sair de lá sin vilanía e tomar un baño de honra, de cortesía e de bondad. Que beleza, un baño de honra, un baño de cortesía e un baño de bondad. E o rei diz: por Deus, que comenzamos magníficamente, dice Saladino. Cuando concluyó o baño, se reclinó en un hermoso leito feito con todo tipo de comodidades. O sea, parece ser que unha parte do ritual de iniciación caballeresca, pelo menos en algún lugar, incluía estar deitado en un leito extremadamente cómodo e sello de joias, sello de teillas, de cores, de velos cores. E diz: ¿qué significa esto? ¿Qué significa este leito? Pregunta Saladino. Este leito significa que por medio da caballería debe conquistarse no paraíso o lugar que Deus concede aos amigos. Este é o leito do reposo, aquel que nunca va a ter quien é un insensato. É interesante porque de aí quizás veña o concepto do o reposo do guerreiro. Non sei se se ouviron falar, se fala moitas veces. O sea, cando o guerrero cumpre, o caballero, todas as súas fazañas, todos os seus traballos, en fin, cando morre, o reposo do guerrero é a morte con a paz conquistada, o sea, con a paz do corazón completamente e con todo o deber conquistado. O facto de dizer: eu morro en paz, é o reposo do guerreiro. Entón significa que se queres reposar como amigo de Deus, depois da morte, tes que traballar esforzadamente como caballero e superar todo tipo de probazores, de dificultades, para manter o tu código de honra. Depois foi vestido con telas brancas de liño e dis: Señor, no despreciéis esta vestimenta branca,
que significa que o caballero debe conservar pura a súa carne se quere chegar até Deus. E depois se puso unha veste de cor púrpura, como ya dix antes, e diz, Hugo, que significa isto? Señor, estas vestes os indican que debéis derramar a voso sangue por Deus e impedir que ninguén se arrogue ningún dano á Igreja. Esto debe executar o caballero se desea agradar a Deus. E depois un calzado de tela negra. Isto indica que teñéis sempre na memoria a morte e a terra onde reposaréis, da cual saístes e a cual debéis voltar. Unha idea moito interesante. Un pouco a idea de que todos nós somos como... estamos feitos con pés de barro, como na parábola bíblica, ¿no? Unha civilización como un gigante de pés de barro, non? Mas todo o que existe ten os pés de barro, porque a parte material é de barro, a parte espiritual é de oro, mas a parte material é de barro. Todos temos parte material, logo todos temos os pés de barro. Antes ou depois caeremos a terra, nos fundiremos con a terra, e a nosa alma irá onde sella, mas a terra voltará a terra. E depois un símbolo branco, e Hugo diz, e as esporas nos pés, así como queréis que vosso cabalo se senta animado a correr cuando tocáis con as esporas, estas esporas significan que debéis formar empeño en servir a Deus toda a vosa vida. Que aí foi cando se ciñou a espada. Ben, unha vez que tiña sido nomeado cabaleiro e que entraba na orden de caballería, tiña que ir na busca de aventuras, non podía ficar ocioso. O sea, a alma do caballero era a aventura, era a generosidade, era ir aos lugares de misterio, de aventura, de perigo, de ayuda dos outros. Geralmente levaba unha cinta ou unha banda no brazo, que era un presente dunha dama ou da súa dama, ou vestía a cor asociada á natureza da súa alma ou ao estado do seu espírito. Os xoes que tiñan linaxe moito elevado, para non presumir da linaxe, que estaría no escudo, evidentemente, porque a linaxe na heráldica estaba no escudo, cubrían o escudo con unha tela, para que non se subese que a súa linaxe era moito alta. Imagina un príncipe, por exemplo. De manera que non se vise o escudo, o blasón, noso escudo, e que as lanzadas que recibiese de outros cabaleiros nas justas ou nos torneos fixesen que o blasón do seu escudo fose aparecendo pouco a pouco. Unha idea moi interesante. Se imaginen, o escudo estaba coberto con unha tela, un tecido, e aparecendo as estocadas, o sea, con os golpes nas justas con outros cabaleros, se ia mostrando aos poucos o seu escudo da súa linaxe. Por veces, o escudo que non tiña feito fazañas levaba un escudo branco, como dizer, tú tens que facer por o tu nome sagrado no escudo, o sea, a imagen que para ti é divina, ou a linaxe, por veces era a linaxe na estirpe, outras veces eran temas simbólicos. Mas antes de que tú teñas combatido, tens escudo branco. Non hai nada no escudo. E percorrían cidades e provincias procurando perigos, procurando ayudar a fe, ayudar aos outros. Moitas veces chegaban nas cruzadas, na procura da Terra Santa e defender os santos lugares, ou cá, España e Portugal, para lutar contra os musulmanes. Tamén acudían a torneos, onde tiñan que defender un nome, o nome da súa dama, e ficar expostos na derrota, as condições da derrota que se dicían antes. Outras veces atravesaban florestas, eso se ve moito ben nos romances de caballería, por veces florestas tipo encantadas, onde aparecían extrañas aventuras. Pensen que os caballeros, a falar, evidentemente non todos, serían algúns nada máis, mas o modo de vida do cabaleiro, que era un modo de renuncia total ao interés propio. O sea,
una renuncia total aos bens, una renuncia á vida, porque expuñan a vida, non sei, se encontraban con outro caballero, tiñan que moitas veces que desafiarse e lutar. O sea, formaba parte do código encontrarse caballeros, un que ficaba a defender unha ponte e dicía, estoy a desafiar a todo aquel que quiera medirse conmigo. O sea, era obligatorio para os caballeros medirse con outros caballeros. Con lo cual, imaginen que estaban a apostar a vida, o sea, a morte era continua, estaba sempre junto a Deus. Entón, persoas sin interés propio, renunciaban a todo que fose egoísta. Con a presencia continua da morte, en vigilia continua, en oracións continuas, en exercicios de ascetismo estoicos, que, en fin, que tiñan que ter un efecto tamén sobre a mente interesante. Esta gente é posible, estos caballeros, é posible que en medio das florestas pudesen chegar a ter relación con os espíritus da natureza, porque eran mentes extremamente límpidas. Eran gente que vivía de unha forma tan exaltada interiormente que os sentidos subtis se abrían, é natural. Cuando a alma é poderosa, cuando a alma non está atada a intereses oscuros, ni egoístas, e vive o perigo, vive a aventura, e vive a mística é a sal da alma, non? Sempre pensamos a mística como unha forma de porno de joellos perante o misterio, e está, non, iso é moito máis. A mística é a sal do espírito. No momento que o espírito está allí, a mística. E cando queres ser generoso, servir aos outros, servir un ideal, eso é mística pura. É a mística do fogo, non? Entón, esta gente abría os sentidos subtis, despertaba os sentidos subtis. Era moito fácil que pudese ver ninfas, pudese ver os espíritus da natureza e aínda establecer relación con eles. Há moitas tradicións de amores de caballeros con damas do lago. A damas do lago era un espírito da natureza, como a propia que entrega a espada Excalibur, ou outra, porque segundo os versos a Arturo, non? É a dama do lago. Esa dama do lago vivía no lago, o sea, un espírito do bosque, un espírito da natureza. En palacios de cristal, con tesoro no seu interior, non era un ser humano, evidentemente. Entón, esta forma de viver facía que entrasen nesa dimensão mágica aos quais quase ninguén pode acceder, mas que existe. Entón, eso facía tamén que tivesen extrañas aventuras. O sea, aquel que vive sob a luz dun ideal e vive de forma moito intensa e moito generosa, encontra aventuras espirituais, encontra aventuras misteriosas, há misterios, há elementos misteriosos. Suceden coisas extrañas. Non digo coisas exquisitas, non nese sentido, sino que suceden coincidencias, suceden coisas que entran dentro da terra do mágico. E iso non é moito difícil viver, pois imaginemos que se esa gente además vivía desa maneira, sería non que fose difícil, é que era real, eles entraban nunha dimensão diferente. Sucedían cousas realmente extrañas, ¿no? Realmente mágicas, espirituais, entraban noutra dimensão. Se encontraban de repente como nos romances de Arturo, ¿no? Se encontran con caballeros extraños no bosque, que despois se desfacían, ou se encontraban unha especie como de formas tipos gigantescas que se desfacían tamén, como se fosen entrar noutra dimensão, tiñan entrado noutra dimensão e estaban a lutar nesta e na outra dimensão. Bon, atravesaban sosiños, oscuros vales, florestas, grutas, e de noite, se había algunha ermita ou algún convento ou algún castelo, pues dormían nele. Geralmente se anunciaba a presencia dun caballero, isto que aparece no Quijote, de forma moito divertida, e onde que estaba Nao que suba as almeias para anunciar a miña presencia, dixo Quijote, era unha taberna, ¿no? Era anunciada a súa chegada, geralmente era desarmado, se ofrecía un baño e depois ficaba na casa do castelano, da persoa do castelo, e que o tiña que servir, o sea, un caballero era moito importante. Era máis do que un nobre, o sea, podía ser moito menos do que un nobre legalmente, mas en admiración e en recoñecimento era moito máis. Outras veces vemos na literatura, mas eso debe ter significados así simbólicos, se encontraban
en fortalezas donde se sometían a todo tipo de provasoes y de elementos misteriosos dentro de esas fortalezas, como se ve muy bien en los diferentes romances de caballería. Muchas veces asociaban a vida do caballero con a música. De facto, les aprendían música, danza, y eran trovadores. Los trovadores eran caballeros y eran poetas al mismo tiempo. Eran caballeros poetas que cantaban, además. Y cuando después de un tiempo de aventura llegaban de nuevo a su casa familiar, a su castelo, penduraban las armas o escudo y servía de elemento de referencia, y muchas veces a diversas gerações falaban daquilo que ese caballero tenía feito neses varios anos de aventuras y narraba sus aventuras y as súas desventuras. O sea, o caballero tenía que narrar as experiencias que tenía vivido o que pudiese narrar y no falar só do bon, sino de todo, de aventuras y desventuras que de todas se aprende. Esos eran un pouco os deberes que tiñan, os votos xerais. Despois algúns tiñan uns deberes que asumían como propios, que non eran xerais, non eran para todos. Por exemplo, visitar lugares sacros. Algunos deberes se comprometían a visitar lugares sagrados, mosteiros o templos, o jejunar, o porse provações de vontade tipo faquires, tipo yogis. O sea, no dormir nunha semana, o viver de noite e dormir de día. O sea, elementos para turbar, digamos, a cotidianidade cómoda da personalidade, o pasar a noite entera de orações en medio da floresta. Eso se ve moito ben no Don Quixote, como ele faz, e o propio Sancho fica, mas este está completamente loco. Non estaba loco, estaba a seguir os procedimentos dos cabaleros que eran normais 3 séculos antes, mas que eso tiña ya desaparecido. Por veces se impuñan disciplinas de no cometer una empresa, una misa. O sea, se propuñan una misa y si no cumplían esa misa, el famoso cántico ese de un rey, y esto de tipo caballeresco, que dice: ate que no venza la resistencia de este castelo, no penso, o ate que no venza, ate que no tome, bueno, eso fue, por ejemplo, a Santa Isabel, no Santa Isabel, perdón, Isabel la Católica, cuando quería tomar Granada, dice: ate que no tome Granada, no tomo baño. Y tardó meses en tomar Granada, ya en el último sitio. O sea, ese tipo de desafíos, ate que no venza a este ejército, ate que no termine esta guerra, prometo dormir no xao, no comer sino pan y no folgar con la reina. Eso parece, o sea, ni folgo con la reina, ni duermo en brando, ni como salvo coméis humilde. Eran como desafíos, y ate que no cumplió el desafío, no podía hacer. No fondo era una especie como de moral estoica, o sea, eran provações, eran dificultades, era temperar a vontade, era desenvolver a vontade y por, digamos, ao corpo ao servicio como se fuese un cabalo, ¿no? A personalidade como se fuese un cabalo ao servicio da alma. O nome de caballero non é porque domina o cabalo físico, é porque domina a súa personalidade como se fuese un cabalo. O máis solene dos votos era feito sobre o pavón ou sobre un faisán. É un juramento sobre o pavón e o faisán, e aparecía moitas veces sobre bordado nos seus mantos ou no albo das súas justas caballerescas, ou aínda nos banquetes, un faisán que se puña outra vez todas as plumas e se facía un acto simbólico con él. Bueno, vimos finalidades, deberes, iniciações. Vamos a ver oprobios. Oprobio dos caballeros que deixaban de ser tais. Cuando faltaba a sus deberes, o cuando era desleal, era degradado. Os escudos eran picoteados. Os escudos en pedra ainda, en todas as partes onde estivese. Eran postos nun carro. A máxima deshonra para un caballero era ser puesto en un carro. No sé por qué, de ese carro que levaba porcos o... Por eso, na obra de Lancelot, na carreta, no carro, é que ele, por amor a Ginebra, aceita ser aínda considerado
pues eso, o máis vilao dos cabaleros. Unha especie como de morte simbólica. Porse nun carro ou nun tablado e, estando ya no carro no tablado, se rompía a súa armadura. Pensa que a armadura era símbolo do seu vínculo con a orden, das súas conquistas espirituais. Se rompía a armadura, se retiraban as esporas, o blasón era apagado e se arrastraba, o seu escudo era arrastrado na cola, na cauda dun cabalo. O sea, de unha forma, non se arrastraba o corpo, se arrastraba o escudo, que era moito peor. Era considerado vilao pelos arautos, traidor, e os sacerdotes facían unha misa fulminando todas as maldições do Salmo 108, que se van a ver o Salmo 108, 109, porque depende das versões. É todo de maldições. Había unha ceremonia que se facía onde se preguntaba, o arauto preguntaba, estando ele na carreta, no carro, quién era aquel homen, e 3 veces se respondía diciendo o nomen dese homen, dese caballero, ¿no? E o arauto dicía que non coñecía a ningún caballero que se chamase desa maneira, que quien se chamaba desa maneira era un cobarde e un desleal, non era un caballero. Entón, vertían agua quente sobre a cabeza, o sea, era un elemento de infamia, verter agua quente sobre a cabeza, era baixado tirando dunha corda do carro, era acomodado nunha especie como de, con unas tabuas, unha, tipo maca, mas non é maca, era levado lá á igrexa, cuberto con un pano mortuorio, e se celebraba o seu funeral. O sea, se facía un funeral con ele vivo, cuberto con un pano mortuorio, porque ele como caballero estaba morto. Bueno, eran as peores, o deber de deslealdade, por exemplo, o de traizar ao rei, eso eran... Mas depois había faltas non tan graves, mas que eran tamén terríveis, mas non tan graves. O cuando perdía as armas, por exemplo, perder as armas un caballero, se podían perder as armas cuando fugías, ¿no? Para fugir máis rápido, tiras o escudo e tiras a espada, que eso pesaba, ou por a falta de atención. O sea, tú non podías, cando dormías, deixar de ter as armas moito perto. Algumas ordes aínda dormían con armados, por exemplo, os templarios en batalla. Cando dormían armados. Mas, en todo caso, perder as armas era unha falta que era castigada. Entón, cando se facía iso, faltas máis leves ou a perda das armas, cando se sentaban á mesa con os outros cabaleros, que podía, non estaba excluído, si chegaba a sentarse, por veces era excluído, o arauto facía pedazos o guardanapos. O sea, se puña diante do caballero que tiña perdido as armas ou que tiña cometido unha infamia leve ou unha falta leve, e rompía diante de todos o guardanapo na súa presencia. Había 3 delitos gravísimos, un deles era herexía, outro o dano na majestad, lesa majestad, e outro a fuga nunha batalla, na cual asistía o príncipe. O sea, se asistía o príncipe e tú fugías na batalla, ya perdías a condición de caballero. Pensen que nos exércitos era normal que cando atacaban uns e os outros a gente retrocedía. Mas retrocedía os guerreros, os caballeros non podían retroceder. Esa é un pouco a idea. O sea, tiñan que obedecer ao príncipe, seguir ao príncipe. Só retrocedían cando o príncipe decía. Isto un pouco como os templarios, ¿no? Os templarios seguían o seu estandarte, e aínda que na batalla fose normal que todo fugiese, non. Cando, claro, se puña o perigo moito duro, a gente fugía, non. Fugían os guerreros, mas non fugían os caballeros. Tiñan que ter relación continua con a morte. Tamén era moito castigado a mentira, ya dis, a usura, e aínda a ter relaxoes, casarse, por exemplo, en algunhas cortes, casarse con mulleres de categoría inferior a deles. Nas batallas e nas guerras, un dos lugares máis difíciles e que máis
más gloria daba aos cabaleros era lutar nas minas e nos fundamentos do castelo. Porque era o lugar máis perigoso e era combate 1 a 1. Ben, estos son algunos elementos que aparecen asociados a caballería. A caballería no século XIV ya foi perdendo brillo, foi perdendo o espírito que tiña. Pasó de ser heroico a ser máis de corte e finalmente a ser ya casi como un, pues sí, casi como un, non un teatro, porque tiña toda a súa importancia, mas ya, sino o espírito que tiña tido no inicio. Se fixeron varias tentativas de recrear o seu protagonismo, a súa magia, a súa honra, mas foi difícil. Por exemplo, o rei Joan II de Francia fez para iso a Orden da Estrela. E é moito interesante porque no edicto, onde ele crea esta orden, explica un pouco ya como se tiñan ido perdendo as virtudes da caballería inicial. E é un texto que voy a ler, moito interesante, do edicto de formación da Orden da Estrela. Diz, o edicto lembraba o edicto as virtudes que contribuíron ao estado florescente daquela institución en todo o mundo pelo seu valor, a súa nobreza e a súa probidade. Con a sinceridade e a concordia cooperou aos triunfos dos reis respecto de sus enemigos. Consiguió atraer milagrosamente a fe un grande número de infiéis y descreídos y fez suceder as tempestades e a guerra, o sosiego e a paz. E dícele, e agora acrescenta, a ociosidade e a indolencia destes tempos tranquilos, o uso pouco frecuente das armas, a interrupsados exercicios militares e outras causas, ten contribuído a que degeneren os caballeros e a que se precipiten en obras inúteis e vas. Pelo cual, esquecendo a beleza da honra e da fama, o vergoña ten descido ao interés privado. Esta frase genial está no edicto da formasada Orden da Estrela e diz, o peor que pudo pasar a caballería é comenzar a pensar en que poso gañar, non en a quién poso servir. Esa é a degradada, a destruzada caballería. E é curioso como dice este rei, diz, esqueceron a beleza da honra e da fama e desceron ao interés privado. Há un texto de Shakespeare na obra creo que Ricardo III, mas non estou moito seguro, que fala precisamente de iso. Fala de como o interés privado, o interés egoísta, ¿no? Arruina toda a concordia, arruina toda a obra bela, arruina, bueno, todo aquilo que faz do ser humano un fillo de Deus. É belísimo ese texto. Pensen que Shakespeare, aínda que ya vive pues, 1500 e moito, morre 1600 e pouco, o sea que o mundo da caballería já tiña expirado, mas há moitísimos elementos nas súas obras que tocan a esencia da caballería. E pense que aínda na Inglaterra, digamos, certos valores caballerescos asociados pues, a súa tradición, ao seu pasado, e tamén asociados a educación shakespeariana, porque o Reino Unido foi educado por Shakespeare durante 3 séculos, sabía casi todo o mundo sabía de cor, pelo menos a xente un pouco máis culta sabían de cor Shakespeare e vivían o que ensinaba Shakespeare. Shakespeare fez introdução de moitos elementos caballerescos nas súas obras, de justas, de mensaxes caballerescos, de responsabilidades caballerescas, de culto á dama, a toda unha regra da orden da caballería nas obras de Shakespeare. É un tema que non sei se está moito estudado, mas cualquier un que lea varias das súas obras va a ver que há todo un culto realmente ao que sería a caballería, mas a esencial, a da alma, e contando moitas cousas, como conta a historia do século XIII e XIV, moitas cousas propias da caballería, até o tempo en que ele viviu. E para terminar, há unha serie de reflexões que faz este autor e que vou a comentar. Unha delas é que a caballería significou unha nova forma de nobreza. O sea, a nobreza era de tipo germánico e era en base ao rito feudal, ¿no? Tú me debes obediencia, te doy terras en troca da tua obediencia e cando me teñas que defender, tens que acudir. Mas aí non estaba o ideal caballeresco, estaba o ideal da jerarquía germánica, eso sí. Mas se creou unha especie como de nova nobreza.
onde o importante non era tanto a vasallasen propia do feudalismo, sino era máis nobre, máis... e que se consiguió con esa mentalidad, con esa orden, con esa forma de vivir, porque fue un ideal de vida, se consiguió que era una especie como de fraternidad europea. Como dice aquí el autor, se introduce en todas las naciones e inspiró, dice él, una fraternidad común de importancia enorme, universal, en aquella época donde eran todo fronteras, lutas de estados muy pequeños, todos en lutas contra todos, mas había un elemento que os significaba, una especie como de moral que os significaba. Estaba por un lado a religión y por otro lado, y mucho más respetado, a caballería. Dice, logo que cesou o primer fervor das guerras na Palestina, o sea, nas cruzadas, a caballería, a orden de caballería se aproximou ao trono dos reis e creou as cortes. As cortes nacen pelos cabaleiros e as damas e os sabios que rodean aos reis. E dio lustre e consellos aos reis. Depois subiu as defensas do povo e dos dereitos do povo. E obrigou a caballería, a orden de caballería e toda esta mentalidade a adoptar aínda na guerra medidas máis que non fose tan bruta a guerra, que tivese certas regras, ¿no? Para non degradarse completamente na violencia, que é propio das guerras, además. Na paz, a caballería sirvió para introducir maneiras máis cultas e máis suaves, máis brandas, máis ternas, máis corteses, ¿no? A cortesía. A palabra cortesía ven de corte, é a forma de estar na corte, o sea, as regras da corte, as almas máis selectas, as damas e os caballeros, as persoas con valores máis morais, máis sabios e máis servidores, pues era o ambiente que se creaba. Claro, despois a cortesía, esa palabra foi mudando, e as regras que se creaban no sello desa forma de viver. Bueno, para terminar, dizer que, aínda que a caballería ya no século XV ya comeza a desaparecer, e aínda as tentativas que se facen de refacer geran moitos problemas políticos, problemas psicológicos, o sea, ya non era o tempo, a reis aínda que abandonaron as súas responsabilidades para querer viver de forma caballeresca, o pai de João II, por exemplo, mas eso ya estaba fora de época, ya tiña pasado ese tempo realmente. O espíritu, en certo modo, tiña abandonado esa forma, esa institución. E, no entanto, o espíritu se tiña transmitido en forma de valores, en forma de actitudes, en forma de reglas de vida, que van a configurar o que chamamos a cortesía caballeresca. O sea, o que é considerar a unha persoa un caballero ou unha dama, ¿no? Onde prevalece a concordia, a honestidade, a honradez, o sentido da palabra, o culto á palabra, a deuda de honra, bueno, e miles de elementos ou centos de valores que podíamos asociar aos caballeros. E que se vivimos agora nunha sociedade onde eso está a desaparecer completamente. Outro día vi unha conferencia dun profesor de filosofía de unha universidade de Brasil que dicía, é que agora ya non se pode falar de que ninguén é honesto, ninguén é honesto. Como pode dicer eso? O sea, a honestidad no existe. A ensinar eso a sus alumnos na universidade. Bueno, e a todo o mundo, porque ten máis de 1 millón de visitantes a persoa, e ten reflexiones moi interesantes como filósofo. E dice, bueno, pues si no existe, habrá que guardar a que ainda existe, ¿no? Habrá que proteger, habrá que facer un bastión, un castelo, ¿no? Para proteger os valores da alma. O vamos a imaginar que todos somos, no sé, viláns, todos somos, vamos, que non ten valor a palabra, que non ten valor as boas intenções, que todo é regido pelo interés privado. Ese mundo, que mundo é? E a realidade é que a gente suspira e soña por un mundo máis ideal. E de facto eso se ve nos filmes, na Guerra das Estrelas, en todas as sagas. O sea que na alma está esa necesidade, ese grito imperioso de justiza, de honra, de honestidade, ¿no? de valores da alma, de valores morais. Entón, o mellor das sociedades modernas ten sido os valores caballerescos. E aínda que a institución no século XVI ficou obsoleta, porque a institución como tal ficou obsoleta, mas os valores transmitidos non.
E a forma de viver que podemos chamar caballeresca, ou forma de viver generosa, de concordia, de respeto aos outros, de todos os valores propios das damas e dos cabaleiros, son moito actuais porque son moito necesarios. E porque responden imperiosamente a unha necesidade da alma. De aí que sea necesario, en certo modo, retornar estes ideais. O sea, dentro dos ideais da filosofía está alimentar todo aquilo que flamella na alma humana. E o que flamella son os valores. E os valores facen as damas e os cabaleiros. Unha persoa que arde en valores eternos, de forma natural, é un cabaleiro, é unha dama. O sea, como se diz, non? É a transmutación, o cabaleiro é a transmutación do home, a dama é a transmutación da muller. E ainda que a alma non ten sexo, porque a alma é eterna, atemporal, e non ten sexo, mas a manifestación de nós na existencia responde mellor a unha serie de valores ou de outros. O sea, a sublimación de cada un é cabaleiro e dama. Bueno, e con isto terminamos esta aula sobre os ideais da cabalería, as súas regras, os seus deberes, os seus oprobios,